A vida útil dun electrodoméstico non sempre se cumpre, adoitan durar menos do que deberían, porque nos saben mal, as culpables son as placas electrónicas, pois ímolo ver cun experto. Ten vostede lavabaixelas na casa? Sí, Tuve un e non teño ganas de repetir. Cantos anos leva con el? 29. É vostede un afortunado, porque agora estropeanse a mínimo. É o meu tamén, de vez en cando. Que chama un técnico. Claro, Vostede ten a sensación que os electrodomésticos de hoxe están xa feitos para que non duren o tempo que duraban antes? Sí. claro. É que os fan para iso. Cando xa mo dixo un vendedor, imagínate hasta que punto, que veñen xa preparados para que duren os 5 anos e aos 5 anos xa... Duroume un ano só a nevera. Pois estupouse o motor. E non merecía a pena cambiar o motor? Non, costaba máis que a nevera. Tivo que cambiar outro electrodoméstico na casa? Lavadora, secadora... Todos. Cando eu me casei, comprei unha lavadora que me botou 25 anos. E cando a cambiei xa mo dixo, non che volven a... non volvas a encontrar outra lavadora como esta. Eu creo que non é certo, o sea, duran o mismo que duraron sempre. Todo agora ten placas máis electrónicas, non son tan mecánicos como eran antes. Antes había simplemente unha roda, ti escollía o programa e dabas un botonciño. Hoxe en día, pois, teñen un montón de programas, algúns xa ti podelos conectar á wifi da casa, podelos mirar como está o estado, poñelo desde o móvil, entón, agora hai moitas funcións. Eu creo que ese é o problema. Podemos facer algo para conservar as placas? Non está na nosa man, porque a veces eso tamén influye pois nunha subida de tensión. Imagínate que a luz se nos vai, se nos vea un montón de veces, moita xente, pois se o arreglo son 200 euros, 300, non se arreglas isto, compras outro, porque as placas son caras. Ti sabes que os aparatos máis caros sempre teñen máis pezas. Casas que son de primer precio, é moito máis difícil encontrar o que é despieces para elas. Para as primeiras marcas sempre hai despieces, serán máis caros, serán máis baratos, pero sempre hai despieces. Pasa como nos coches, non? Canto máis botonciño, máis modernidade, máis pasan polo taller. Non se fan as cosas como se facían antes. Hoxe imos a vender moito de electrodomésticos co divulgador científico David Ballesteros. Moi boa tarde, David. Boa tarde, que tal? Imos falar hoxe do lavalouza. Antes de nada, compensa poñelo? No, como que non? Compensa e moito. Sí? Sí, mira, aí tes dous proporcións de auga, non? 10 litros e 60. Cal pensas que corresponde ao lavalouzas? Aquí temos representado o que consumimos en auga. Exacto, lavando cas mans. Estos son 60 litros, Vale. estos son 10. Vale, e cal consideras que é o que consume o lavalouzas? Pois... Porque se está 1 hora, 2 horas ali cos Home, programas se está 2 horas 60 litros, digo eu, non? Pois comenzamos mal. É que o de ver, claro, o ver os deditos en riba do lavalouza, non? Puxeron en riba e que vou dicir a resposta que... Tamén depende de que lave... Porque hai xente que ao lavar a louza deixa a billa aberta todo o tempo. Claro, e aí imos a cantidades moi Primeiro darlle co importantes. sabrón, pechar o grifo, despois aclarar. Sí, Claro. pero ao final nunca vais a ser tan eficiente como lavalouzas. Aí dentro hai como unha tormenta, non é unha persoa lavando, é unha tormenta de auga en todas direccións. Como Galicia. Mais ou menos, Vale. como un inverno de Galicia. Que acontece aquí dentro? Que a limpieza é moito máis eficiente porque o que falla é reutiliza a auga, a filtra e volve a utilizar, por iso gasta tan pouco. Claro. Vale. Ten uns sensores, non? Exacto. E aproveita a auga, reutiliza, cando está xa sucia a sustitúe por outra auga e iso aforra moitísima cantidad de auga. Pero consumimos máis enerxía. E tamén hai que pagar o lavaloza. Sí, pero Claro. ti lavas a louza ca billa ca auga fría, Juan Fuentes? Morna. Sí, sí. Pois mira canto consumo pode haber aí. Contéstalle. Sí, o consumo, mira, sabes cando pos o programa que é eco, que tarda moitísimo, o lavalouzas en É lavar? que eu non teño lavalouzas. Vale, pois tengo unha opción que pon eco sempre. No. Esa opción é moi lento e é porque quenta a auga moi lentamente para aforrar enerxía tamén. Vale. Entón o consumo non é nada considerable para Bueno, o que consumimos na vivenda. Pois terei que mercar un entón. Verás. O que é importante é colocar as cousas correctamente para que queden ben limpas. Vamos a iso. Vamos. Ides alucinar, ides flipar con isto, porque hai moitas cousas que facemos mal. Toma de nota. Sí, o primeiro, colles o primeiro prato na casa. Sí. Está sucio da comida. Sí. E debes de limpar moito ou pouco o prato. De cando? Cando vas meter no lavalouza. Queres Hai a xente que che resposta- dá unha a limpeza... resposta... A sincera, a verdade. A sincera, ni o toco. Pero- Collo, según cos macarrós todos, chios de macarrós, con todo, pa dentro.
Pero eso mal, non? Casi mal. É que ao final tirei con a balouza porque tiña que lavar unha vez e despois meter na Pois máquina. non hai que limpar o plato demasiado, só hai que quitar a parte sólida que teña. Vale. Porque hai sensores que detectan que se xa está limpo, pois xa non o limpo. Ah. Paran e limpan mal. Vale. E despois, isto hai que ir metendo todo Sí. así, arreo. Exacto. Eu todo o que vai a facer a partir de ahora é como fai miña muller, vale? Veña. Non como fago Non eu. como fas ti. Vale, ben non está. Para. Según fai ela, Imos cara a un drama. é así. Ti podes ficar a facer o papel do que faría eu. Vale, pero... Eu fago como fas ti. Así, aí está. Vale, penso que podemos mellorar isto. No, pero Oye, vamos, pero papá, non ves, Marcos. Traeme un cuchillo, Marcos. traeme un cuchillo dos de cortar a comida. Traeme que eu vou metendo aquí tamén. Porque non se poden poñer. tamén metes isto, dime que tamén metes Venga, isto. Bueno, por favor. Pa dentro. Ao chegar a A casa... madeira non, ata aí chegamos. Tendes que poner, arranxar isto. Sí? Así A ver, non é. Sí. Vamos por partes. Sí, Vamos o por primeiro. Como ti sabes, onde van os pratos, Os realmente? pratos deberían de ir aquí. Exacto. Vale. Para poder ser, vaimos combinando, por favor, eh? Moi ben, Vaimos exactamente. vaimos combinando. De diferente tamaño, porque senón un vai a pantallar o outro, non lle vai chegar a auga. Madre mía, cando Pois se eu torcen estas cousas... Penso que isto facémoslo prácticamente Sí. todos mal. Ahí está. Exacto, normalmente colocas todos igualiños porque Sí. te dá máis xeito na túa cabeza, pero Esto- realmente aquí temos un experto, efectivamente alternados. Esto, plato cuidado. grande e plato pequeno. Por qué? Porque a auga, cando se xere a tormenta no interior, vai poder golpear moito máis uniformemente, vale? Toda a Si superficie. están así, non, Claro. non lavan. Pero se metes un pequeno polo medio que abres un espacio aí. Mira. Ras, este aquí. Imos ca cubertería. Coitelos cara arriba ou cara abaixo. Cara abaixo. Exacto. Cara No seu abaixo. caso, sobre todo, para non facerte dano, Claro, cara non abaixo. entendo que non. E o resto de cubertos, Eu tamén non meto cara abaixo. Aí tal. Intento que non mezclar. No, Collemos resto cara de arriba, colleres. totalmente manca, non? aí hai máis debate, pero non, tamén cara abaixo porque limpa máis eficientemente. Totalmente. Pero mesturados, porque Pero se por qué? pos tocándose as culleres... Porque se fan cucharilla como pola mañá. Sí, sí. Pois non. Máis ou menos ese o Pero motivo. limpa máis por abaixo, lava Sí, máis porque abaixo. normalmente a auga impacta con máis eficiencia pola parte de abaixo. Ah, vale. Bueno, ti sigue, podemos Pero, explicar vai só, metendo. facer toda... Vai metendo. Moi boa esa, David. Que facemos Moi cos ben. tapers? Cos Cos tapers. tapers. Onde vai, arriba ou abaixo? Non o sabía, pero hai que poñelos arriba. Sí, por unha cuestión térmica. Térmica. Pola temperatura, porque este Totalmente. plástico cae con moita temperatura que lle vai pasar. Vaise deformar. Entón, despois- garantizamos a supervivencia E do non é un plástico. problema polo plástico, pero depois non hai quen meta a tapa. Vai así, non Vale. a caixa. Bueno, este é o meu a xoia, eh? E a Sí, poder sí. ser abrímolo, verdad? Sí, Abrimos. Parece un completo desastre, E pero sempre despois o tipo- todo que sexan cousas con profundidade orientadas que non quede auga no interior. Porque Vale. senón vais a acumular aí Isto residuos. sí que Entendo. esta louza que se inventou agora non vale por... É que eso non entra xa aí. Non sei eu como Pode, meter. pero tes que colocalo axeitadamente. Isto, bueno, De xeito que a auga non quede no interior. Bueno, así. así colocou Aí tes que darlle... Claro, exacto. pero así perdeches moito espacio. Perdo moito espacio, pero aí xa é unha Vale. discusión que louza bonita non vale pa... Vale. E a Temos- madeira? A madeira nunca. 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 Non, porque a madeira que lle pasa, aí hai moita humidade, moito tempo e moita temperatura. Entón comeza a dilatar, a contraerse e acaban aparecendo pequenas feridas na madeira. E que vai favorecer que se acumulen Eso sí microorganismos que no fago futuro. mal, Pois isto Eu xa non metas eu máis. depois meto no microondas. Bueno, unha opción, pero non é a mellor solución, quizás. Para matar as bacterias e todo. Pa amigo. secalo. Non, este non... Pa secalo. Non é boa idea. Perdón, isto estou che dicindo Vale. que fago eu. Eu Sí, o sí. que digas ti... Aí a túa muller vai ter razón, non ti. Pero bueno. Aí está, aquí. Non é da madriña da miña muller a idea do metelo Vale, no pois- Que non se pode meter. No, por eso. Se Pero debo dicir non na próxima funciona. comida máis familiar que teñamos Vale, que isto e está xa para todo. nota. Sí. As tixolas, poden ir ou non? Xa no. Esta sí. Bueno, é un nivel. Esta sí. As de aceiro inoxidable sí que poden ir ao interior. Porque son Estas as caras, podemos meter no interior que non van estropear. O resto, non. E esta de que? Todas as que leven teflón ou algún tipo de antideslizante, o deterxente do lavalouzas é moito máis potente que o que utilizamos cas mans, entón pode dañar os É bueno sistemas poñer aquí abaixo. de protección que levan. Ok. E vaise estropear totalmente. Outra movida xa é o de escoller o programa da... Si, eso xa é un mundo, xa é máis a gusto do consumidor. Vale. Pero en principio, calquer programa debería ser o suficientemente eficiente para limpar ben. Está poñendo ben os vasos, Marcos?
Bueno, Marcos naceu para isto, evidentemente. O que é importante é non retirar estas pezas que a xente ás veces diga, isto molesta. Iso é para apoiar as copas. Exacto, iso é para o mundo copas. Pero claro, pues si tienes que poñer un vaso de tubo, que non sei que pasa cos vasos de tubo, que desapareceron, aí non che entra. Non, pero o podes colocar vertical, é articulado, o podes cambiar de posición. Isto podes poñelo así. O que non hai que retirar nunca nada, Pos porque aquí ten o vaso sentido. Vale. Exacto. Fantástico. Tamén Pues, tamén non sei que ten aquí que para meter os cuchillos. E algunhas Sí, cousas, e pero... despois, ti que eres apaixoado desta temática, sacar rápido as cousas ou deixar a refriar? Que? Eu agardo a que se aquí. E a que enfríe. Exacto, eso tamén é importante, que a refríe. Porque co bonito que fan o traballo por ti, abrir, que salga todo Que ese saia, vapor verdad, aí. sin Yo te pensaba, E saia. outro día podemos falar que eu aproveito a veces para cociñar cando está posto. Pero isto xa falaremos. Pois hai xente que o fai, efectivamente, pero hai que esperar que refríe para que non rompan os pratos tan facilmente. Porque cando están quentes, ao golpear un con outro, poden romper máis Un facilmente. chuletón metido aí, chapón. Como que cociñas no... eso sí que non lo Unha creo. bolsa de vacío, que está a 65 grados, está aí 2 horas, sale Pues perfecto. estaba dicindo en serio, sí, pensé que estaba de broma. Sí, Bueno, pues moitas cosas que facíamos mal co lavalouza, que aprendemos hoxe con David, pero imos aprender moito máis. Temos que falar do microondas. Sabedes limpar o microondas? No. Bueno, hai opcións. Hai opcións. Eu vou aproveitar científicas. para preguntarlle unha cosa despois, se podo. No, temos que un seguir misterio. aprendendo Aproveita, cousas a ver si prácticas sabemos. con David. Será en menos de 5 minutos. Estamos de volta, no que andei. Nada, compañeros, aquí estou con Aurora e Aurora. Dora. Vale, Dora. Moi ben, pois estou aquí con Dora e mira, queria che preguntar eu, ti como como limpas o microondas? Tes microondas, non? Pois sí. Sí? Sí. E como limpas? Con agua e xabón. Con auga e xabón, solo. E cando queda así de encender os espaquetes que... Bueno, hai que limpiar ben. Hai que limpiar ben. Pois... O Faire faino todo. Ah, bueno, pues moi ben. Esa é a túa maneira. Vou Exacto. preguntar por este lado, para ver si... Moi ben. Ti tamén o microondas tamén así a man? Sí, a man. A man. Sí, señor. Pois estaría xa o programa prácticamente. Eu por min aquí quedaría... No, imos seguir aprendendo que o Claro. microondas realmente pode ser un foco de xermes. Fixádevos. Cuidado, Vedes este microondas de aquí? Fixádevos ben no microondas. Porque é o microondas que collemos a casa de Raquel Atan. Mentira absoluta. É Verás o como está microondas todo de Raquel. noxento. Fixádevos como está. Verás. Mira o microondas. Mira, a Mira. Non se Agora non abre vai. isto aquí. Que noxo, por favor. Así está. Pero é certo que moitas veces estouran as cosas no microondas Sí. e están, bueno, pues neste estado. Que facemos, David? Bueno, pois o primeiro limpalo cun trapo, como estaban comentando, cun pano, e quitar un pouco a suciedade, pero sempre vai quedar un pouquiño de graxa dentro. Vale? É difícil quitar toda a película de graxa. Entón hai solucións moi cómodas de base científica. Por Vale. exemplo, que tes graxa no microondas, pois colles A ver. un pouco de vinagre, Vinagre. Vinagre de limpeza ou ou de alimentación. aliñar as ensaladas. Basicamente é Tamén o nos mesmo. podería valer. Ao final é o mesmo, é ácido acético, un pouco de auga, e simplemente o metes aquí, Mitad e despois mitad, de David. limpar. Di preguntan aquí, Aquí mitad non e temos un mitad. pano. Máis ou menos, si metade, non hai Vale. unha cantidade Está exacta. aquí es Dora ahora que quere cambiar o E sistema. despois o vamos a... Dai. Pois a tentadora, 7 minutos, 6 minutos no microondas, Sí. e despois vai desprender toda a graxa xa, porque o ácido vai arrancala das paredes. Os vapores, non? Que se van Exacto. creando ou irse quentando. Xusto, o Van vapor que despegando xeras, toda xa está. a graxa e a Exacto, suciedade. arrancas toda a graxa. Desta Pregunta Potencia aí, máxima, llévete. Como te Sí, chamabas ti? a potencia máxima para que quede ben Vale. unha boa nube de... E non Bueno, deixa cheiro eu creo isto que do sí, vinagre todo iso? Sí, pode deixar algo de cheiro. Entón, temos unha opción para así, eu que se metes un chourizo ou algo así potente. Entón, o que podes coller é meter zume de limón. Un pouquiño de zume de limón, uns minutos, que se forme tamén unha pequena nube e tamén queda Pero perfectamente. e todo mezclado. Gústame máis preguntan Non, aquí. por quendas, unha cousa a outra cousa. Non Non me vayamos. fagades aquí. Vale. E despois tal, non. A ver si vai a aparecer aquí Gústame máis o novo do limón. Oppenheimer. Claro, me están dicindo que sigue igual, pero que nos fai falta un pano para limpar Claro, todo esto. Esto para quitar la grasa. eso. Claro, a ver, maxia non facemos. Eso sería. Bueno, hai que dicir que é recomendadísimo isto de poñer unha tapiña cando imos quentar as cousas no microondas, non? Xusto, Hai uns exacto. Evitar sempre uns eso. elementos. Claro, porque as ondas do microondas non escapan. Sabes que hai moita xente que ten medo do microondas, que só quenta auga, que lle dá medo Sí. aos alimentos. Eso son todo parvadas.
porque realmente o microondas o único que fai é que quenta o alimento a través da auga. Vai quentando basicamente a auga e iso quenta o alimento dentro cara afora. É insano o microondas? A ver, sí, claro que é sano. Que entendes por No dixe sano? insano. Insano non, en absoluto. Porque non sei, ningún foi alguén risco. deste equipo que me dixo que non tiña microondas porque non lle gusta... Porque non lle gusta o sabor, verdad? Por exemplo. Que hai moita xente que di que os alimentos perden as propiedades, de Sí. feito, ás veces convidan a facer un experimento, nunca o fixen, pero din que se pos flores ou plantas en auga normal, as mesmas flores ou plantas nunha auga que previamente quentaras Bueno. no microondas, aínda que logo estea resfriada, morren antes. Sí, Isto tamén- é unha lenda urbana que Sí, existe. tamén hai xente que te di que se lle falas mal a auga e despois abotas arroz, ponse negro. Non me digas, esa non a escoitara eu. Bueno, o que queirades, pero é mentira. Ai, que chega por aí un pano, tira Tira por el aí. pano. Aí vai. Aí está. Non que era o máis limpo que había tampouco en toda a produtora, hai que decir. Claro, hai moitas lendas que non teñen ningún sentido. Pero está ben tamén desmentilo, claro que Exacto, sí. hai que desmentir todo eso. Vexo que temos por aquí, David, tamén bicarbonato. Isto non hai Que que isto? non limpe xa Porque en su vida. Ahora liamos. Outra opción é utilizar, se tes manchas que non acaban de sair, É o caso, é o caso. cheiros moi persistentes que non elimine o limón, porque iso tamén é moi interesante, depende do motivo do cheiro. E preparar un pouco de auga Está perfecto eso. e engadirlle bicarbonato. Cantas cucharadas, di aquí, Carmen? Hasta que o satures, quere decir, hasta que se disolva todo. Cando comece a quedar no fondo, Sí, xa podes parar de botar. vale. Vale. O bicarbonato é barato, non hai problema Como tampouco co cando lle bicarbonato. metas A esgalla. Carmen. Moi ben, moi ben. E o mesmo, mellor non o metamos, non? Porque xa eso Iso aí de poder cada vez é peor. peor. No, no, isto hai que tiralo agora mesmo. Quedou todo reseco aí. Pois saber onde quentades a comida despois. Ah, porque era o noso. Era o oso. Por sorte meu non era ao final. Bueno, pero son truquiños que están moi ben Exacto. porque é verdade que moitas cousas quentando a comida ou a cea, esas salpicaduras que quedan e logo non hai maneira de sacalas, pois desta forma. É unha forma moi elimínanse. cómoda, limpa e segura, ademais. Pero como que pasta de dentes, Carmen? Como lle... Como lle vai meter pasta de dentes? Di que lle mete pasta de dentes para limpiar, eh? A ver, originale... Pero non sei se moi boa idea. Por favor. Non é boa idea. Ten bicarbonato, así. Unha pregunta que tiño eu, se pode ser unha pregunta. Eu, a min, o microondas, ti eres especialista. O meu ábrese solo. No, non veñas con eso, Marcos, no. O meu ábrese solo, métolle manteiga e ábrese solo. Non será a túa muller que lle dá o botón en plan de este... No, meto, solo pasa ca manteiga. Meto manteiga, porque quero derretir para facer tortitas, porque somos de ideas americanas, de almorzar con tortitas. E entón, para derretilas, meto manteiga e abres. Pois, o único algún sensor que bloquee por seguridade... Son moi perigosas as túas tortitas. No, pero a manteiga mellor. A manteiga igual xera moito fume, eso bloquea o... Salta moito. Queres, Marcos, queres facer a pregunta a cámara e o trasladamos aos compañeros de Expediente Oculto? Teño un microondas e xa que a ciencia non me dá unha resposta clara, quero xa invocarme o espiritismo. Hai algún espírito que este en contra das tortitas que fago na miña casa? Pois ese é o traslado, xa vos chamo a ese número e fago esta pregunta. Pero é un misterio. Ti sabes o que é estar a 7 da mañá para facerlle unhas tortitas ás nenas e que se abra o microondas solo? Vamos a investigar científicamente, sin esotérico nin nada. Eu vou facer unha proba, a ver se Vale. me paso mesmo na miña casa e contoche. Pois un día a 7 da mañá, ves. Chámote. Chámame. En todo caso, recorden, para quitar esa grasa sucia do microondas, pois o ben vinagre, tamén o truquiño do fume do limón, Sí. ou tamén agua con bicarbonato, simplemente. Así de simple. Moi ben, Vale. moitas grazas, David. Nada, a vos. Dai un aplauso científico. Moitas Que ben gracias. merece. Qué divertida é a ciencia, diga aquí, Agora, haberá que limpar aí, Juan, Pois que sí. te hecho unha desfeita, eh? Claro, meu. Non Pero che quedou isto. a ciencia diga aquí, Carmen, que non lo Mira, limpio, salvado por acampar. Nos temos que ir a ver se repartimos cartiños. Moi Así que ben. deixámoste por aquí, Podo ir veña. a